sector, predominantemente de emprego feminino, e agora están pasando tamén as miñas veciñas problemas para manter a conserva. Eu, cando empecé a escribir este libro, que empecé a documentarme 4 anos, pensei que este libro iba a ser un paseo pola historia. Causame moito desasosego que estou vendo que está sendo de moita actualidade, desgraciadamente. Eu agora estou facendo varias visitas con elas a institutos e sempre les digo aos rapaces que me gustaría que este libro estivera un pouco para poñernos todos as pilas, porque a veces pensamos que dereitos como a sanidade pública, a educación pública, os dereitos dos traballadores son algo que a eles les parece, a eles que están na idade que teñen 14, 15 anos, les parece que son dereitos inherentes a un, que estiveron sempre aí e que sempre estarán, pero non, nas miñas biografías hai mulleres que contan en primeira persona que pasaron fame, hai mulleres que contan que non podían atender a súa nai ao médico porque non tiñan cartos, e que tiñan que acudir ao médico dos pobres, que había, mira, aquí eu penso que nun estado que se prece non pode haber médico dos pobres, entón eu aproveito, espero que este libro sirva tamén un pouco para darnos conta do moito que tiveron que loitar homes e mulleres para acadar os dereitos dos que hoxe disfrutamos e que parece que estamos empezando a perder, e penso que se nos sirve para loitar por eles, a pesar de que a veces é moi duro, como nos foi a eles, pois o traballo será xa para min ben remunerado. Falando de delitos laborales, hai un capítulo que é o de Rosario, que, como vos decía, traballaba na conserva e conta un pouco como se iniciou de nena na conserva, como que eran aquelas xornadas, e se vos parece, vou vos ler un anaquiño. Rosario tiña 11 anos a primeira vez que a súa nai levou traballar con ela a fábrica de Don Xusto, no Peirao de Ferraz, en Vilaxoán. Tivo que mentirle ao patrón sobre a idade da filla. Ten 14 anos xa, pero está moi cativa porque é de mala cría. Foi ali xogando entre as mesas, mentre recollía as latas que as maiores ian enchendo, onde Rosario se iniciou no mundo da conserva, no que traballaría durante case 20 anos, ata dar a luz a segunda filla. Non era un traballo fixo, ían de fábrica en fábrica, de Don Xusta de Quina, de Pita Conservera de Benitiño, a Costa Semillán ou a fábrica de Pompeán. Durante anos, Rosario mentiu coa súa idade, tiña 14 con 11 e 17 con 14. Ningún patrón tragaba o conto, pero collían igual. Era man de obra espabilada e barata, traballaba todo o día por un soldo mísero de 5 pesetas e non tiñan que dala de alta. Mandaban a fuxir ou agacharse se viña un inspector, pero era algo que tampouco pasaba moi a miúdo. Eran xornadas moi longas, nas que sabías cando entrabas, pero non cando saías. Na campaña do Mesillón botaba todo o día na fábrica, case non tiña vencido cando chegaba e saía cando xa non había sol. Tiña tan pouco tempo para comer que no inverno, como chovese a topase a leña mollada, non daba quentado a cascarilla que entón facía as veces do café, e regresaba ao traballo sen probar bocado. O dono dunha das fábricas mandabas cantar para que non puidesen comer mexillón. Se deixaban de cantar, saía da oficina e dicíales: non vos ollo, cantade, que mentres cantades non comedes. Elas cantaban, máis que nada para despistar a fame. No libro, a veces me preguntan como fixen a escolma, non? Hai historias que sempre digo que non tivo nada de raciocinio, a miña cabeza non entrou moito na selección, foi máis unha cousa de corazón e de emocións. Algúnas historias, como a de Carmen Meaños, que é a muller das mans da portada, a coñecía anteriormente, outras pois quixen buscar determinados perfiles, non un perfil, como ben decía Elia, que me chamaba a atención, era da parteira, porque era unha profesión que entón pois estaba moi, que se foi un pouco perdendo, era que está recuperando unha figura semellante, pero era unha figura que entón era moi común e que eu quixen meter unha parteira, e tiven a sorte de que me puxeran en contacto con Delia, que como vos dixen antes, cumple o ano que ven 104 anos, ela tiña 20 cando empezou a República, non? Era xa maior coa República, coa Guerra Civil, entón eu fun a ela porque era parteira, pero logo foi un paseo pola historia moi gratificante. Eu vou a ler un anaquiño porque, a pesar do tempo que pasou, a mí me parece que é unha mostra de valentía. De feito, cando eu vou a casa de Delia co capítulo a lelo para posar algún tipo de censura, ela non me censura, pero as netas me din quítale algo que parece que é moi anchada, non? Que é moi tirada para diante, que van a pensar que era moi bruta e tal. Entón, bueno, pois vou a leros un casiño de Delia, que era unha, como di ela, era unha muller das máis tomar, non?
Di que tiña 22 anos e andaba ao xornal en Santa Lucía na leira de Paco Casal. O futuro médico vivía cunha irmá que estaba preñada e quixo Demo que se puxera de parto xusto o día en que Delia estaba ali apañando erva. O doctor chamouna: remángate e lava as mans, que tes que vir comigo a cargar o meniño, porque eu só non me goberno. Era a primeira vez que Delia dio o nacemento, pero a partir desa contenda converteuse na parteira oficial de Moraña. Cada vez que ia buscala para atender unha muller, Paco dicía: ide buscar a Delia. E así, tras aquela primeira nena que chamaron Nenuca, chegaron moitos outros. Pero ademais, seguiu traballando nas leiras e tamén ia ás feiras, que era o que lle deixaba máis cartos. Empezou comprándolle aos labregos millo, centeo ou ovos, que despois vendía aos tratantes nos mercados de Caldas, a Estrada, Lalín, Pontevedra e mesmo Santiago. E logo empezou cogando. Canto máis non se levaba a mercadoría, máis cartos lle daban e o seu único vehículo eran os zapatos. Así que se tocaba ir a Lalín, saía de casas de noite e chegaba ás 8 da mañá, despois de recibir o amencer camiñando. Non lle tiña medo a ninguén, mas cando empezaron a proliferar os roubos, falou co seu tío Constante, o irmán do pai, para pedirlle que deixara a súa pistola. Eran tempos complicados nos que moitos homes andaban armados, pero unha moza de pouco máis de 20 anos, o seu tío púxolle reparos, mas acaboulle dando ao fin e ao cabo. E menos mal, porque un tempo despois a piques estiveron de saltala cando ia levar 2 vacas ata a feira de Pontevedra. Era moito traxecto e tocaba camiñar toda a noite. O último tramo faríao con outros tratantes de Moraña, pero primeiro Naco había de andar o soa. Para chegar ao centro de Moraña, onde se reunía co resto, tiña que cruzar toda unha carballeira. Eran preto das 3 de madrugada, e coas 2 vaquiñas agarradas ao ramal e a pistola no peto, íase chegando a tabeira de centeo que había xunto a súa casa. Cando viu 2 homes, carallo, pensou, vindesme a molar, pero non sei eu se me amolaredes. Mirou cara a eles e agacháronse entre o centeo. Daquela non había por ali ninguna casa máis. Seguiu andando cara a carballeira e de contado viunos. Querían robarlle as vacas, estaba segura. Oye, espere un pouco, dixeron. Non, esperen vostedes, e retírense, Se fan o favor, retírense. Sí, tranquila, ímonos retirar, pero o que leva vostede no ramal. Delia meteu a man no peto e repetirlles. Retírense, por favor, retírense, que vai haber un disgusto. Oh, sí, temos un medo. Así que sacou a man do peto e bum, pegou un tiro no aire. Os 2 homes empezaron a correr, bum. Contra o ceo escoitouse o segundo disparo. Non nos volveu ver máis. Delia é unha muller de Ermas de Mar, que ademais daquela época tivo 2 fillos en pai. Ela era filla de solteira tamén, a súa nai tivo 2 fillos en Terome, e ela tamén. E cando eu pregunto para que me dé un truco para vivir 104 anos, me diga que hai que ter fillos en Terome. Non sei se é por eso, non, pero eso era. Tamén quise no libro recoller algún par de profesións que naqueles, que hai unhas décadas, parecía que estaban un pouco copadas, ou basicamente copadas por homes, non? Unha era Pilar, como decía, da política, e outra é Tareixa Navaza. Eu sei que estou no Ferrol, se me permitides, e quería contar un anaquiño vinculado co sector naval e co Ferrol, como decía antes, non? Rosario tivo problemas con conserva e agora estamos a tener problemas con conserva. No meu libro se falaba xa dos problemas do sector naval. Tareixa, de feito, sabe o que é a represalias por ideoloxía e tamén por ser muller. E hai un anaquiño no seu capítulo no que fala do Ferrol, e vou aproveitar que estou aquí para ler o libro. Ano 1983, a crise do sector naval coloca os estaleiros de Ferrol no punto de mira das cámaras de televisión española en Galicia. E o rostro do telexornal acabase convertendo no rostro da loita. Día tras día, Tareixa Navaza fala da reconversión industrial, das consecuencias do decreto de Solchaga, da crise de Astano, da perda de empregos, das reivindicacións dos traballadores, e aos representantes sindicais e veciñais parecelles que non habería mellor voz para facer lectura do comunicado co que porían fin á manifestación que ian facer en Compostela. O 12 de novembro, ante as 35.000 persoas que, segundo publicaría o día seguinte o ABC, abarrotan a praza do Obradoiro, Navaza deu lectura ao comunicado coas propostas de solución que para a crise daban as centrais sindicais. Foi a súa voz a que pediu que se mantivesen os empregos, que se sentasen as bases dun desenvolvemento do sector que asegurase os postos, ou que os convertesen outros de igual calificación, que supuxese a eliminación da desaparición económica de Galicia e a súa progresiva recuperación. Tareixa dixo tal, que cando no seguinte chegou ao estudio xa non era presentadora do telexornal. Ti non presentas máis. Aquí non se fala mal, ni do PSOE ni do PP, dixeronlle, e máis nada. Poida que a orde ni siquiera chegara a Moncloa, poida que fora a primeira jornada daquel sefiño que tiña unha visión da profesión tan afastada da súa, que non era raro
que acabaran converténdose en íntimos inimigos, daquel que moitos anos despois, cando chovera sobre mollado por riba da navaza, lle dixéramos amigos comuns. Pero que é o que hai que facerle a esta muller para que suplique, para que chore e pida papas? Que nunca soubese foi unha fonda de satisfacción para Tareixa. O manifesto do sector naval levouna por primeira vez aos corredores, a ir todos os días ata a tele para non facer nada. Nada máis que ler os artigos que os xornais empezaron a publicar case a diario, denunciando que era atentado contra a liberdade de expresión. Nada máis que responder ás numerosas mensaxes de solidariedade que mandaron as asociacións culturais, veciñais, de mulleres, asociacións as que tantas veces ela lles tiña prestado a súa voz. Os do naval chamaron ameazando con mandar piquetas ao estudio, se non a devolvían ao telexornal. Entre unhas cousas e outras, almouse tal balbordo que José María Calviño, entón director da Radiotelevisión Española, chamou dende Madrid cunha orden clara: colocada a navaza no seu sitio, que nos estamos cubrindo de gloria. E Tareixa volveu ao telexornal, pero xa quedará marcada. E se alguén sabe algo de represalias por a súa ideoloxía, como ben dicía Elia, non son as persoas que viviron o alzamento militar. No libro, como vos decía, non é un libro sobre a guerra, pero como a maioría das miñas matriarcas naceron nos anos 20, pois están moi marcadas polo conflito. Recollo tres historias basicamente que hai falando, en todas salen salpicadas o conflito, pero hai tres que salen moi directamente implicados. Unha é de Valdina, que era filla dun cabo dos carabineiros. Ao seu pai non o chegan a matar, pero pasou de ser sarxento dos carabineiros a estar 3 anos preso e ao salir do cárcere a ter que tocar o clarinete nunha orquestra de verbena en verbena, porque lle apartaron do que despois foi a Guardia Civil. Eu sempre digo, cando vou aos alumnos institutos, digo, sei que non o mataron, pero pensade como sería ahora, e lles digo a Vila García, que o comisario de Vila García acabase pois indo de verbena en verbena, non pasa nada, non é nada malo, pero non é o seu traballo, é unha forma tamén, evidentemente, de represión. Pero hai outras historias que son directamente de morte, de Amalita, lle matan ao seu irmán, está no monte cunha banda de facciosos que decían eles, vais a unha casa, queiman a casa e morre. Pero a mí a historia que máis me impactou co tempo da guerra pois foi a historia de Carmen. É a única historia do libro que conto en primeira persoa, é dicir, non narro eu, senón que o que fixen foi case de trabar a conversa que tive con ela, porque me parece que ninguén como ela conta a dor que pasou cando foron a buscar ao seu pai. Se vos parece, con esta lectura remato e me gustaría facer. O día que ia morrer, conta Carmen, meu pai tivo un mal presentimento. Mataron o 15 de agosto do 36. Estábamos no cuarto da casa que chamábamos a sala. Había un balcón e daba xodiño. Acórdome como se fose hoxe. Miña nai estaba sentada, el sempre se deitaba coa cabeza no seu regazo. Ela puxose a quitarlle pelos brancos e meu pai díxolle: teño un mal presentimento. E Loti tamén teño un mal presentimento. Esa mesma noite catapum, ese día, chamaron a porta. Eu estaba dormindo aos pés da cama deles e meu irmán, que tiña 6 anos, 2 menos que a mí, no outro cuarto. Chamaron a porta e meu pai pensou que era meu tío Juan, que vía buscar todos os días para ir a amarrar os barcos. Saiu polo balcón e dixo a miña nai: non é meu irmán, son os falanxistas, non abras. E por que non vou abrir se non fixen nada malo? E abriu a porta. Se soubese que o ian matar, podría ter escapado, porque tiñamos un fallado, e do fallado saltábase a unha horta, pero ele non pensou en escapar. Podría escapar pola horta, pero non. Abriu a porta, e os outros subiron e levaron todo o que había na casa. Meu pai e miña nai estaban a ler unha novela que lle chamaban La hija del presidio, e levaron a novela. Quitaron o reloxo a meu pai e tamén o levaron. Levaron 2 patacóns que tiñan ali, daquela non había onde metelos e gardábanse na casa. Levaron o todo e deixaron esa aleluya para o vicario. Meu pai sentou no borde da cama e empezou a vestirse. Acórdome como se fose hoxe, mira. Levaba un pantalón mahón, deses que agora chamades vaqueros, unha chaqueta de mahón, unha camisa salmón clariño, uns zapatos castaños con fibela, coa gorra que levaba sempre. Dixéronlle que non facía falla que se preparase tanto, que ia facer unha pequena declaración e así xa volvía. E leváronme. Miña nai agarrounos a meu irmán e a min e baixamos polas escaleiras, pero non podíamos sair da casa. Echaron a porta por fora e estábamos encerrados. Miña nai oiu: levámola ela tamén? E dixo el, o asasino ese: a ela non, que ten 2 fillos que manter. A ela non, como se non a matasen tamén. Miña nai coñeceu a voz, era veciño. Asomámonos e vímolo.
Miña nai púsose a chorar, choraba moito, non paraba de chorar. Sacounos polo ventanuco e despois saltou ela. Saímos ao tablero de Abrita e ali había un home apuntándonos cunha escopeta para que non pasásemos. Quen era non o sei. Os outros ian empurrando a meu pai pola rúa do Carmen. Vin como bebía agua na fonte. Miña nai non paraba de gritar. Levaronme a Tucho, levaronme a Tucho. Deixounos a meu irmán e a min na casa da miña avoa, da nai dela, e marchou a buscar a Damaso Carrasco da consignataria, que era o xefe do meu pai. Ela foi para que o axudara, pero xa non dou chegado. De camiño atopouno. Miña pobre. Meu pai estaba no chan con tiro na cabeza. El e Luis Singul. Atopounos mortos ela. Non me extraña que... Meu avó dixo que ao día seguinte os falanxistas os meteran nun camión e que foron da eles para dicirles se lle deixaban taparlle a cara con pano. Non quería que fosen pasando meu pai así, sabes, como se fose un circo. Pero dixeronlle que non, que para onde ia ben así. Ningún vano lle deixaron botarlle pola cabeza. Despois de atopar a meu pai, miña nai toleou. Pegábanos, facíanos un Cristo. Miña tía Montserrat e máis eu fomos ao asentamento, pero dixéronos que non, que en canto non fixese un delito non podía facer nada, que non podía ser. Pero cada día estaba peor. Tirou todo da casiña, os trases vellos que había, as sábanas, levouno todo, non sei para onde. Non se sabe ainda hoxe. E así andamos, filla. A daqui un día foi ao obelisco, estaba a gusto de Calvo Sotelo, cheo de bombillas, e ela colleu o que fixo. Meteuse e rompeuno todo, as bombillas todas, mi madriña. Colleron e levaron para o calabozo do axuntamento, e a outro día chamaron as miñas tías para dicirles que a levaban para Conxo. Miña nai sabía ler, sabes? E cando viu aquelas letras, Sanatorio Mental de Conxo, non quería sair do coche. Non había que a sacase, pero meterona pola parte de atrás e ali quedou ata fecha. Nin sequera tiven cartos para enterrarla aquí cando morreu. Meu tío dixera que a traería, mas ao fin ali quedou. Cando enterraron a miña nai, eu andei de casa en casa. Miñas tías, as pobres, non tiñan ni para elas, así que andei de casa en casa a servir, e pasaba fame a montes. Mira que che digo, nunha casa, ata me pecharon a hora do caldo con candado para que non comese, xa ves. Carmen foi un pouco a historia que me animou a escribir este libro, porque, como conto no propio libro, traballaba no Faro de Vigo e tive a sorte de poder entrevistar a Carmen nun acto de memoria dos represaliados en Vila García. Ela contoume a historia do seu pai e eu sempre quixen contala e volver a escoitar a dos veitos e contala unha e outra vez. Para min, sempre dixen, este libro se cumpliu todos os seus objetivos cando o día que salín da imprenta, cheguei a casa de Carmen, a Carrilla, como lle chaman no Carril, lle di o libro e ela chorando me dixo, bueno, pois agora a historia de mi padre xa non se vai a esquecer jamais, non? Eu, como decía na presentación en Vila García, penso que o meu objetivo é que dentro de 10 anos, de 15 anos, nunha biblioteca, nun instituto perdido, un rapaz con o libro abra matriarca, volva a ler a historia, porque eu penso que cada vez que Antonio, que sabemos a historia de Antonio Meaños, pois que a súa morte, se cabe, se pode ser un pouco menos absurda, non? Ou polo menos Antonio Meaños morre un pouco menos. E nada máis que de verdade, moitísimas grazas por ter vido hoxe ata aquí. Espero que, bueno, que se tedes a vontade de ler Matriarcas, que os emocionedes como a elas me emocionaron a mí en cada proceso de entrevista, da lectura, e me seguen emocionando cada vez que estou con elas. Graciñas. Bueno, pues llegué a Beca Vigo, está aquí a Isabel, hay un mostrador y bueno, pues hacemos estos, pero si nos lo quieren, pues así.